29 de setembro. Acabamos aínda ás 2 da mañá. Subíronos naquel camión o Juan e o Manolo de Neraío. Tamén iba o Elías, o fillo de Ferreiro. Chegamos á Vilesa ás 4 da tarde. A xente saía ás rúas, louvábanos. 10 de outubro. Paramos en varias vilas. Saímos a dar unha volta e ao comer algo a xente dábanos pan. O frío era estremecedor. Facía un frío que pelaba. Comezábamos a sentir algún paqueo e os piollos non nos deixaban dormir. Proíanos todo o corpo. 1 de novembro. 3 de decembro. Despertáronme uns fortes estoupidos. Casi non temos comida. Non sei ni onde estou. Escoitanse fortes descargas e o tableteo dunha ametralladora. Sinto que todas as balas As balas veñen directas a mí. O zoar das balas Non sei onde estou. despertaron. De madrugada saímos cara a serra. Paramos nunha paredeira. Escoitamos os pavas. Comenzan a metrallar e temos baixas. 9 de 7 da decembro. mañá saímos. Coello fritido. É terrible. Vimos facer un Non se ve nada. Tiña tan Caemos frío a cada que paso, non comemos nada. 31 de decembro. Estou tan canso que quedome dormido en calquera sitio. Escribo unha carta a carta a casa, casa. pero non Non poño remitente. Eu non podo saber deles, calquera que eles sepan de min. Explosións de morteiro e bombas Esta de mar. noite foi moi dura. Hai moitos Estou congelado. Zoan Hai as moitos balas. feridos. Ametrállannos. Dinnos que nos retiremos, pero seis quedámonos a paquear. Hai tanta neve que non conseguimos guiar. Tiro a Tiro a caixa caixa de de munición. munición. Non podo con ela. Non poido con el. Non poido máis. Xa é noite. Oscuridade total. Arrepío co frío.